Abre o prazo para que os centros educativos se inscriban e os equipos presenten os seus proxectos a Galiciencia, a maior feira científica de Galicia promovida desde o ano 2006 pola Tecnópole co fin de favorecer o talento innovador e emprendedor entre a mocidade. Galiciencia terá lugar os días 13, 14 e 15 de maio. Esta edición vai versar sobre a ciberseguridade en liña co futuro Centro de Excelencia en Ciberseguridade de Galicia que se está a construir na Tecnópole. Trátase dun tema moi sensible que afecta non só ás empresas, senón ao conxunto da cidadanía, posto que co avance das novas tecnoloxías cada vez estamos máis expostos a ataques maliciosos a través dos nosos dispositivos. Vanse seleccionar 50 proxectos para asistir á feira e tamén se pode participar en liña. Cada centro educativo de secundaria, bacharelato e formación profesional pode presentar ata 2 proxectos, dos que se van seleccionar un total de 50 para asistir á feira e que serán os que finalmente compitan polos premios de Galiciencia. Tamén se pode participar de maneira online, en este caso non hai límite de proxectos. Como en cada edición, ademais do concurso de proxectos, a feira compleméntase con actividades, talleres, concursos diversos e espectáculos de ciencia.